Neste momento hai unha petición por parte da Fiscalía do Estado de 8 anos de prisión por un presunto delito de depósito de explosivos que supostamente estarían destinados á colocación nunha das inmobiliarias que neste momento están procedendo a urbanización e a especulación urbanística ao longo de boa parte do litoral galego. Con motivo da celebración do xuízo por parte do Organismo Popular Antirrepresivo Ceibar, estáse desenvolvendo unha campaña informativa de denuncia a nivel nacional que ten varios elementos. En primeiro lugar, editáronse 5.000 cartaces e 20.000 follas informativas que se están repartindo en centros de traballo, mercados, concentracións deportivas, etc., para dar a coñecer á sociedade galega o proceso represivo de que son obxecto Xosé Manuel Sánchez e Santiago Vigo. Por outra parte, hai convocadas concentracións nas 7 cidades para esta próxima fin de semana e tamén deslocarase desde Compostela a Madrid un autocarro o día 1 de outubro pola noite para estar presente na Sala da Audiencia Nacional na mañá seguinte, durante a celebración do xuízo. A parte da organización da campaña, queremos denunciar tamén o tratamento represivo de que foron obxecto ambos patriotas galegos durante estes quase 2 anos de prisión. En primeiro lugar, coa aplicación da dispersión penitenciaria por parte do Executivo español, que é unha medida absolutamente ilegal á vista da legislación penitenciaria española, da súa propia Constitución e incluso de varias convencións que hai elaboradas polo Consello de Europa. Por outra parte, queremos denunciar tamén neste marco de represión sistemática aplicada a ambos militantes galegos a aplicación do réxime de isolamento en diversas ocasións tanto a Santiago Vigo como a Xosé Manuel Sánchez e incluso a asistencia de palizas por parte de funcionarios que neste momento están denunciadas por abogados nosos na Audiencia Provincial de Madrid. Eu, como pai de él, quero manifestar de que os rapaces, os rapaces, pese a todo, están con unha entereza asombrosa, porque a situación de acoso continuado, torturas, dispersión negativas para as visitas vis-a-vis dos motivos, a salvedad do chabolo, todas estas cousas, bueno, pois é unha maneira de queimalos. Para nós, se non fose a axuda a colaboración de moitas persoas, moitas máis das que a sociedade cree, houbera sido imposible poder realizar as visitas e estar con eles extremos de apoio que están tendo estes rapaces por unha boa parte da sociedade. Os traslados continuados de cárceles nos parece outro método de tortura porque entón demora as autorizacións de visitas chamadas de teléfono vis-a-vis e todo, máis os gastos que supón andar de noite por aí porque non podemos permitir que nos pagar hotéis e todo. Nos están poñendo uns horarios de visita xa de algún sitio parece que calculados para poder impedir ou justificar que non estemos ali. Incluso se vieron casos de persoas que chegaron para visitarlos e non deixaron entrar. Eso nos parece desproporcionado por parte das autoridades. O tema de telos lonxe da terra, pois tamén nos parece abusivo desproporcionado, xa que aquí hai que hacer o mesmo. Podría ser unha axuda de triar máis visitas para nos economizar todo e ao xuízo que podría celebrar o mesmo. No demais, quero dicir que eles están moi enteiros, nosotros tamén, pese volver a insistir o acoso continuado, que están sometendo. Por a miña parte, non diría máis que agradecer a todos e a todas que as axudas que estamos recibindo.